E que mellor maneira, Mon, de celebrar o programa 100 que souber algo de comer. Hai de comer, sí, sí, sí. Eu agora xa non como nunca na casa, eh? No, que va, pa que? Pa que? No, vindín a cociña, a nevera, Pa vindín que? todo. Sí, sí. Hoxe teño, che, primeiro e postre. Teño, che, de primeiro e postre. Por certo, xoves 14. Dixeche xoves 15. Xoves 14. Xoves. Entonces, temos empanada. Empanada de Sí, de Bonito de Burela. Oh, cuidado, eh? Hombre, cuidado. Pode estar boa igual, en que sea... E traen a de Burela, claro. Sí, e onde está? Están aí. Pero vai xente de Está Burela, Isa, o que? sí. Temos ali 4 personas de Burela. Dadle un aplauso ali a Isa, veña, va. Dame un micro, Venancio. Venancio, dame un micro aí. Ali, ali. Robert. Oh, pero empanada ben en volta como se fora... Hombre, por favor. Dalle un micro aí a Isa. Que tal, vides de Burela? Sí. Este de Bonito de Burela, entón, é bonito que estaba en bote, No. conservado. É dicir, fresco non hai agora. No, non sei. No, estaba conxelado ou era No, fresco. isto que se mete No. no bote En bote, con en bote, aceite? supoño. Moi ben, eh? Guau. Vaya pinta. Además, mira, que pon Land Rover. Mira, Ben probada. Que fai? Hai que reciclar. ten boa cuidado. pinta. É un pouco Cuidado, hai que reciclar. pastelón. No, No, empanada, empanada. xa, pero digo a masa, a veces é un pouco pastelón. No, é máis... Creo que é máis empanada. Vale. Probamos, la queres? Non me gusta comer na televisión, No, pero... no, a verdad que no. Pasa chico magalloso, te chico. Oye, A ver, méteme aí. Veña, va. Mete da chis. Aquí, metemos unha mesa. Oh, para aparte compraste un cuchillo bon agora, eh? Ahora sí, Outro día berrache, entonces... Na vou comer, pero vou ver a textura. Non vas comer, No, vou ver solo a Oi, pois textura. agora que podo comer gluten outra vez, como, Porque tú non podías comer gluten. No, non podía, pero estaba lle dando igual, o sea. No, na vou comer, pero é solo simplemente para que apreciedes. Mirade, o corte que ten aí, Oh. o bonito, a Ese ceboliña, aplauso, todo. por mira, favor, Guau. Que unha maravilla. Ah, non vas comer, no. Impecable. Buenísima, ¿eh? Buenísima. Sí, señor. Muy buena, muy buena. Aplauso. Un aplauso aí. ¿Qué más había? Ah, aí temos un bizcoito. Bizcoito que nos de laranxa e noces. Está ben. Trouxe no Rocío. Bizcoito, no, casero. É un bizcoito casero. Pode estar... Laranxa e noces, trouxe no Rocío. Pode estar bo... Está ali. Ah, sabes onde iba eu? Pensei que era este. Iba a coller... iba a coller este. Igual. Pero este bizcoito. Mira, temos ali. Desenvolve aí, Rocío, gracias. Mira que boa. Oh. Que ben che queda. Ah, teño que ir polo micro. Isa, dame un micro. Ten boa pinta, eh? Vou mirar, Noces espera. Noces e naranxa, eh? Para intentar que non se opera moi ben, non? Para que tuvera aí... Que malo. No, pero ten boa pinta, eh? Sí. A mesa outra vez, non? Veña, va, a mesa, vamos alá. Tráeme aí un... Tin, tin, tin. Ostras, empanada xa non está. Oh. Che, como lle fixe, eh? Sí, é verdade. Vamos a ver o corte. Oh. Ese aplauso, por favor, Oh. Está ben, eh? Era casero, verdad, Rocío? Fixéchelo ti, non? É casero, pero pode estar bon igual, ainda sendo casero. Que? Empapuza. Empapuza No, moito. É que te vexo aí, que está mastica. Quer dicir, hai que ter saliva tamén. Debe ser duro de tragar, Duro No, de está tragar. ben. Se che gusta o PVC, o aluminio... Moitas gracias, está buenísimo. Ah, e agora para acabar, vas meterlle máis.
Non lle metas máis, ó. Por qué? Porque temos unha nutricionista. Bueno, pero os doces caseiros son vos. Sí, no, dice que cero azúcar. Cero azúcar. Cero procesados. Cero todo. Hai unha nutricionista no platón Sí, que di cero azúcar. sí, sí. Que marche, que saia. Bueno. Para cero. Está aí, Laura. Temos aí a Laura. Un Está aplauso Laura. para Hola, Laura Laura. aí. Ese aplauso. Ten micrófono. Que tal, Laura? Moi bien. Non me digas o de cero azúcar, oh. Sí, a verdade é que sí. Cero azúcar. Cero, sí. Podemos cambiálo por outras cosas, pero... Eu sempre pensei, por exemplo, ti tes un fillo ou unha filla, non? Sí. Entonces, si tú desde que nace non lle das azúcar nunca, pois xa non lle gustará. Mellor, Ou pedirá eu. non. Se non está acostumado, non o vai Pero pedir. tú conoces algún caso? Sí. Sí, sí. Sí, de pais e nais que non lle deron azúcar nunca. Isto é educar o paladar. Se nos educamos desde pequenos, non vamos a pedir chucherías. Pero nunca pideu, esa persona nunca pideu azúcar. No, a pode comer nun momento puntual, pero non Vale. todos os días. E vai vivir máis que a nós, claro. Se supón. Vai se lle facer máis largo, pero... Mellor non sei, pero... Pero dice que o cacao é bo. Ah, Que o claro. Cacao, o cacao sí que é bo, dice. Mírame esta pregunta. Sí. Claro, hai xente que, como a min, cando acaba de comer, quere meter algo doce na boca. Un bocao, na máis, non? E hai o que non quere, collo do postre da súa parella. Tamén hai iso. Pero, eses chocolates que hai, a partir de que porcentaxe podes comer 4 ou 5 tabletas sin problema? No, si é bon. No, si é bon. É bo, pero... 80. De 80. O sea, o que ten máis de 80% de cacao, podes comer 5 tabletas. A ver, non tanto, pero unhas cantas Pois onzas sí. É que sabes que pasa? Que para comer unha tableta na masa ou media, como xa do outro. Entendes? A partir de 80. Sí. E se necesitas coller máis do 80, 99. Claro, pero o de 99, eso non engorda nada. Tú podes comer No. 100 kilos deso. Se o aguantas, Eu o de 99, este xa non lle quito nin o papel, porque sabe igual o papel que o... Sí, é que sabe igual o papel que o que... E por acabar, o sal, ben. pasaría o mismo se unha persoa cando nace non lle das nunca sal. A ver, a sal é necesaria, pero se pode ser sal mariña, mellor. O sal marina. Porque a que temos de sal de mesa está moi refinada. Pero pon sal marina fora no paquete. Claro, pero ten que poñer sen refinar. Aí está a trampa. Claro. Ai, conozco unha señora, unha veciña meu, cando vai ao supermercado con todo isto de ler, leva unha silla xa para sentarse a ler, todo. Pero bueno, hai que lerlo, non? Claro, hai que lelo. Hai que lelo, sí. Ahora xa hai aplicación, no, Pero tú acabas de cear e dices tú, ahora entrábame un pouco de tarta helada ou tarta ao queixo, eso non engorda. Por un día, Claro, aí está. claro, se o facemos ben o resto dos días, por un día podemos tomar un postre máis... Un día de cantos. Un De día... Un día de 7, un día da semana. Vale. Pero Non está tan mal, a ver. Este bizcoito, por exemplo, que tomei eu agora, que era de noces E laranxa. e laranxa... E casero. E casero. Que levará azúcar a saco. Azúcar, levaba moito azúcar, 1 kilo, pode ser. Más ou menos, sí. Canto levaba de azúcar? Medio kilo? Menos de medio kilo? Ah, Claro. eso non é nada, non? Ya, isto non fai mal a naide. Un trociño non. Non. Non fai mal, aparte, como non tiña moito sabor, tampouco vas... Bueno, moitas gracias, Gracias, hai que comer ben, Pa onde vamos agora? Vamos aos que... Bueno, dígoche que hai xente de Madrid... Espera, que agora hai diche- xente de Barcelona... Sí, é que estás co bolso. Que- Hai xente de Rusia. Eu estou... Canto che boto, gasolina ou gasoil? Que queres tú? De quen é o bolso? Cheo, desta señora. Aí é teu. Vai a juego, non ves? Vai a xogo.
Ostras! Claro, é xogo. Por favor. Esa, Que vas facer? Que vas facer? Home. Que igual leva aí cousas que non se poden A ver. enseñar, pódense. Ponte de pé que che poña aí, é precioso, Sí, señor. Non queres? Aplauso, Pedro. Veña, vamos. Vamos co Depor. Venga, vamos co Depor. Este próximo domingo, 17 de maio, como cada 17 de maio, dende hai moitos anos, celébrase e celebramos o Día das Letras Galegas, e nós máis aínda porque nós somos a única televisión que emite en galego. Hai unha cousa ben bonita, entre outras moitas que outras iniciativas, que é dun colectivo da Coruña, do Instituto Rafael Dieste, que é un proxecto que se chama Aquí tamén se fala, que busca, reivindica, está pelexando, porque o Deportivo é da Coruña. Están facendo moi ben. E eu creo que teño un apoio de todo o mundo, tanto na Coruña como fora da Coruña. Eu creo que o Depor xa está traballando, a directiva do Deportivo da Coruña está traballando nesa línea, non? De que seña, en vez de Deportivo de La Coruña, pois que seña o Deportivo da Coruña. Vamos a falar un momento con eles porque o merecen, porque levan moito tempo traballando e merecense 5 minutos de poder contar a súa historia. Mónica, Arcadio e Oli. Bueno, parabéns diante de nada, porque esta iniciativa que empezou paseniñamente, xa cando empezou isto? Hai 3 anos, Xa 3 levades 3 cursos, anos? sí. Ah, eu pensei que eran meses, Vale, e isto nace no instituto? Exactamente, Sí, nace... Esto nace nunha aula de agrupamento. Dos alumnos? Sí. Podeche contar, Oli. Se a menos estudiar calquera cousa, Exacto. No, sí, totalmente. Tú que estudias? Eu estudo cuarto da ESO. Por que queres ser de grande? Nin idea. Audiovisual. Quero estudar audiovisual. Sí, aquí non hai sitio para máis xente, aquí estamos xa... A ver se se vou quitar, Igual Choquito, Audiovisual. que mira, a mí me aplauden máis a mí, verdad? Sí. Vale, foi idea vosa, dos alumnos? Sí. Vale. Eu entrei en primeira ESO nun agrupamento con Alberto Pombo, que foi o profe que me despertou, por así decirlo... El profe de galego ou que? Sí, de galego. Este ánimo polo galego, que, bueno, empezamos cunha playlist que a mí me gusta moito a música, que ten conta xa con máis de 120 mandas, todas distintas en galego e distintos xéneros. Vale, empezaste co tema da música, pero cando decides, bueno, vamos a intentar que o Deportivo da Coruña sexa Deportivo da Coruña, como ten que ser. Eso foi o ano pasado, eu creo que xa estamos con grabación dos artistas, co festival, con todo. Queremos propoñernos algo un pouco máis grande, como non cambiar o topónimo do noso equipo, da nosa cidade. Fixeron moitas cousas, non? Moitas actividades, non? Ao largo de todo este tempo, non? Sí, nos isto como acaba de decir Oli, arranca nunhas aulas de galego, con... Vos sodes profesores de galego tamén? Non. Sois profesores en xeral, de xente. do que faga falta. De xente Onde desta... Tú vayamos. cantos anos tes? 16. Unha edad preciosa, verdad? Para enseñar. Bueno, son vos, non? Son maravillosos. Sí, Eles no instituto son buenísimos. Na casa xa é outra cousa. No instituto sí, non? Sí, os institutos son maravillosos. E que fixete moitas actividades, non? En torno a isto. Facemos moitas cousas. A actividade nace con este lema, aquí tamén se fala galego, hai 3 anos, nunhas aulas de galego de Iso que é, Alberto como Pombo. Isto é un agasallo para ti. Ah, que bonito. E unha consistía a libreta para- actividade en que os rapaces exercían de técnicos de normalización lingüística e levaban un cartaz a comercios da contorna para que puxesen, entón, por ali pola Agra do Orzán, Rúa Barcelona, zona obreira da cidade da Coruña, entón os distintos negocios iban poñendo plap, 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 aparecían como E tiña moi boa acollida, non? Porque eu creo que todo o mundo Sí, está moi boa, de acordo nesto, non? No, falas agora do Deportivo Sí. Sí, quero decir, eu creo que era algo, un clamor popular que estaba aí, que... Algo de normalidade, non? Sí, que todo o mundo xa lle chamaba Deportivo da Coruña, que era unha cousa moi habitual Podía para a haber xente. 4 ou 5 personas de Juan Flores que lle chamaran de la Coruña. Igual, nin de E o Juan Deportivo xa se pronunciou, non? Dixo algo, non? O
o clube, non? De que iba a traballar nese sentido, non? Houbo unha enquisa hai un tempo na que se preguntaba a xente pois, que lle parecía esa denominación e hai cousa de, non sei se serían 3 semanas ou un mes, na Radio Galega, nun programa de deporte, pois filtrouse, non, que o club estaba pensando en facelo. E hai nada, estes días, parece que de novo o club vai a facer outra enquisa. Todo pinta que vai acabar sendo así, non? Nos queremos que sí, breve, non? e ademais nos seguiremos traballando con diversas actividades, como concertos que facemos a pé de rúa antes dos xogos, dos partidos, temos o Día das Letras con Boyanca e con Lume do Lup. Ah, sí, Este domingo, este ás domingo, non? 12:30. Pero iso ten que ver co partido, que xogo a Depor co Andorra ás 2 da tarde. Eso é. E aí vai estar Boyanca apoiando E Lume do Lup. apoiando a iniciativa. Facemos, Bueno, sí. O domingo a mediodía, non? Sí. A partir das 12:30. Bueno, pois evidentemente acabará sendo Deportivo da Coruña e será mérito voso e será mérito do clube tamén de escoitar a xente, non? Entonces nombrarante galego ilustre. E cando morres enterrarante no panteón de galegos ilustres. Ali ao lado de Castelao. Xa o é. De onde eres? Tú eres de Venezuela. O sea, tú naciche Sí, nací ali. lá en Venezuela e por que viñache para acá? Bueno, coa miña tía e con mi padriño. Que tiñan xa eran galegos ou non? Non, son todos de Venezuela. no? Non teño ninguna relación directa con Galicia. Ah, non tes familiares nin avós, nin nada galegos? Vale. O sea, a tua familia é venezolana e veu para Galicia, Exacto. pois, por traballo, Exacto, sí, Vale. totalmente. E fala galego espectacular. Xa ves? Premio Como? Premio da Cultura Galega. Sí, Premio da Cultura 2026. 2025. Por lo tanto, é un galego ilustre xa. Esta campaña fixérono moi ben, Por eso están aquí en Land Rover en prime time e por eso xente tan importante a nivel mundial como o actor Viggo Mortensen apoyounos na campaña. Mirad o vídeo que lles mandou Viggo Mortensen, mirad. Hola, soy Viggo Mortensen y pienso que las lenguas son el tesoro de los pueblos. Por iso hoxe en Galicia, onde estea, tamén falo galego. Aí tes, Un crack, Sí. Dá moito mérito. Aparte grabou o vídeo antes de despertarse. Eso tamén... Eso tamén fala é moi ben. importante. Fala moi ben dele. Parabéns, Eso tamén ten que animar a moita xente que cando teña unha idea lle día pa diante porque... Hai que organizarse. Efectivamente. Facendo o traballo ben, estamos aquí. Parabéns polo premio, Como era o premio exactamente? É o Premio da Cultura Galega. Premio da Son os Cultura premios da Galega. E eu Cultura non teño Galega. e telo ti. Xa te digo eu que vou ter que quitar o traballo, Merecelo ti máis que a mí. Moitas gracias.